hai 4 anos, cando ganamos a Asamblea Veciñal, daquela, parecíamos tremendamente difícil montar un novo partido político. Pero agora, botando a vista atrás, un decátase que montar o partido foi a parte doada. A parte difícil foi mantelo con vida, dotándolo de contido día tras día, facendo que fora sempre unha ferramenta útil para a veciñanza. E isto acadamos sobre todo porque nunca contamos os votos a hora de tomar as decisións. Sempre as tomamos tendo en conta únicamente o interese xeral da veciñanza, o ben común, e nunca considerando se íamos a perder ou a gañar votos. Gracias a iso agora podemos mirar hacia adiante, podemos encarar o futuro sen ter que estar a escribir a historia para poder mirarnos ao espello. Hai máis dun ano, cando comenzou o conflito do Banco Centro Comercial, moitos nos decían: non opoñenos o proxecto que ias a perder votos, facer como o resto, poñenos de perfil. E nós, unha vez máis, fomos fieles a nos mesmos e saímos a denunciar que o que se nos viña arriba non era un proxecto bo para nós, senón un pelotazo urbanístico e un desastre ecolóxico en toda a regla. E unha vez máis fomos unha ferramenta útil para a veciñanza afectada, e que traballamos arreo, cobado con eles, para impedir que este desastre urbanístico fora adiante. Non vou entrar agora a detallar e enumerar toda a longa lista de presuizos que traía o Banco Centro Comercial. Non vou facer porque creo que este 25 de maio imos a gañar. E o primeiro que faremos cando cheguemos ao goberno é sacar as zarpas de arrego de Muriño dos nosos montes. E o segundo... E o segundo, e non menos importante, impedir esa gasolineira. Esa gasolineira non vai a ir en Puseín. Esto tenlo seguro. Ahora decía a un vecino: ai, non sei nada, pero os documentos están en urbanismo para que os firme. Non vai ir adiante, non o vamos a permitir. Este 26 de maio, nestas eleccións municipais, eu creo que nos xogamos algo máis de se gana a esquerda ou se gana a dereita. Creo que nos xogamos que haxa aquí en Mos un goberno sensato e responsable ou seguir con este goberno que nos levou a ruína económica e que non dubidou en dividir a veciñanza e enfrontala para sacar adiante os seus propósitos. E os seus propósitos son sempre para o beneficio de uns poucos en detrimento da maioría. Necesitamos un goberno responsable. Non somos ese goberno responsable. Ese goberno que busca proxectos, pero proxectos bons para nós. Proxectos beneficiosos. Respetuosos cos montes, con valor ecolóxico, con valor social, que dinamicen a economía local e, sobre todo, sempre pendentes de que a veciñanza afectada se xa respetada, non se pase por riba dela, non? O promotor non asoballe os dereitos da veciñanza. Nós queremos ese goberno e seremos ese goberno, pero para convenceros de que nos votedes non ímos ahora a sacar cuellos da chisteira, non ímos a prometer o oro moro. O único que os podemos prometer é que nós seguiremos sendo fiéis a nós mesmos, seguiremos sendo, cando estemos no goberno, poñendo por diante de cualquier consideración o interés real e o ben común. Este 26 de maio, votade a quen besades, pero que o vosso voto vaya para o cambio, para un cambio de verdade para nós.